cabo dun río. Non direi o seu nome, inda que o lembro, pois non é o nome de ningunha vila. O río ia en Acoubo, pola terra loira. Había unha longa vinda de ambiguos álamos, estendíase a vila longa como unha moza enxoita. Mais o día seguinte tiñamos que partir e a xente era tranquila de consuetudinaria formosura, e as portas das casas o tempo no sueo. Ao arceibe, sentados nun café, fumábamos a tarde.